como el curso concepto hay una tras otra, para el momento de los agradecimientos, para entregar los premios, los ganadores, los concursos, se celebró hace un mes, los ganadores, por darnos el impacto. Quiero dar las gracias en primer lugar ao Concello de Ourense, ao Xunta de Galicia, que son as administracións que apoiaron este proxecto da segunda edición. Non foi fácil, como vedes, os que estuvetes no ano pasado, hai moitos cambios que somos aquí moitos máis, sobre todo os músicos, e todo isto no nome do son director do festival, que de mí hai un gran equipo humano, con os espacios dos oradores, produtores, con os parlamentarios, con os mandarías, que se tiveron un día moi longo, agora empeza realmente o traballo dos músicos, que estamos aquí. Entón, bueno, no noso nome, agradecer as administracións con todo o xunto que nos apoiaran, e tamén unha mención especial a Diagua, porque para nós é moi importante que unha empresa privada deste calibre que se sume, que quera repetir neste proxecto, pues para nós é moi importante. Por eso, en nome de todo o equipo, de toda a xente que participou no festival, moitas gracias a todos, esperamos volveremos aquí ao evento. En total, vou a proceder a entregar os premios, decirvos que os que levan o premio van a tocar durante o concerto final, é dicir, agora entregaremos o premio e despois volverán a tocar. Eu, como director do festival, entregareille o premio a Carolina Santiago, que ven de Murcia e foi a gañadora do segundo premio. Agora teño a Julio, que é o representante do director de Viaje de Galicia, que lle vai facer a entrega do primeiro premio. O primeiro premio foi compartido en Secuo, e ele vai facer a entrega do premio de Valenciano de Jorge Manza. Do Concello de Ourense para a entrega do primeiro premio ao Río Ramales, que foi tamén compartido, como dixen antes, a Concelleira de Comercio e a Alcalde de Ourense. Dicimos que en 3 minutos por el trabajo. Trabalho.